partir das décadas últimos dos 70, principios do 80. Aí o desmantelamento foi unha realidade. Non se creou outra industrias alternativas e outros sectores productivos alternativos ao tema do naval. Iso foi unha desfeita total, además foi para beneficiar outras zonas do Estado español e outras zonas de Europa, non? Eso que anunciou o señor Feijóo de creación de emprego referíndonos ao tema de PEMES, xa cando anunciou, nos manifestamos que do que ele estaba a falar non chegaba nin a unha terceira parte o volumen de emprego que se crearía de facerse os buques de PEMES, pero a estas alturas de ano e con os contratos sin verificar, sin plasmar, pois nós xa podemos afirmar que non vai haber absolutamente ningunha creación de emprego, porque a realidade é que se estes contratos, aínda que se asinaran dentro de 3 meses, que son os plazos que se están a falar agora de posible resolución do concurso, pois xa ese traballo o afrontaría única e exclusivamente, e incluso con súa actividade, o personal do que é a plantilla principal de Navantia. Polo tanto, no que nos referimos á industria auxiliar, tería escasa ou nula participación de levarse adiante este tema de PEMES, non? E logo está o tema de o veto, é dicir, necesitamos con unha gran urxencia que se levante o veto da Unión Europea. E necesitamos con urxencia porque mesmo ese sector eólico mariño do que se falaba, pois digamos que ou estás na plataforma de saída no 2015 ou te vas a quedar fora do mercado unha vez máis. Ou cambiamos o modelo de economía social ou non conseguimos nada, eh? Se poden conseguir o mellor que Navantia pois faga barcos e todo, pero dentro deste modelo pois vai ser cando lles conveña vamos facer barcos e cando non lle conveña, non. É así. Entonces, efectivamente, houve grandes movilizacións, sobre todo últimamente, porque, bueno, a crisis, como antes ben dixen, xa é un mal endémico que temos, xa de moitos anos, e ahora mismo agudizouse tanto que a xente, pois, xa está, ten unha conciencia de que de a través das movilizacións podemos conseguir as cousas. Vivimos unha situación na cal os ingresos medios das familias é a máis baixa de todas as cidades galegas. É dicir, a caída que está sufrindo Ferrol, pois sabemos, xa ve xa a propia xente nova, non? Por lo tanto, é unha situación que eu creo que está avivando as movilizacións. Aquí o goberno do Partido Popular está utilizando pois moitísimas armas, non? Unha delas é esta da represión sindical, pero non quería obviar en esta parte o que está a ser a represión, porque tamén é unha maneira de represión e que, de alguma maneira, valga a redundancia, recorta ou cerciora o poder de actuación dos sindicatos, que é a que se está a facer por parte dos empresarios e que é esta nova reforma laboral, non? E logo hai dúas vías claves de actuación que ten perfectamente diseñadas o goberno, é dicir, a parte do que é a lei de tasas, pois é o tema das sancións económicas aos convocantes das movilizacións, é dicir, cuestións que se están dando, por exemplo, en Navantia, que nos están chovendo multas por todos os lados, eran impensables fai un par de anos, é dicir, a Asamblea de Navantia, saben os traballadores, para nos choven multas por todos os lados, non? E iso, digamos que de unha maneira recorta. Esa é unha parte, a parte económica, e outra parte, a parte exemplarizante que queren poñer en marcha, pois en Ferrol en concreto, con o caso do compañeiro Pintos. A represión que se está dando por parte da policía non é unha represión que saia directamente da policía en sí, non? Tiro o ambiente que está creando pois, o goberno do Partido Popular, sobre todo o goberno do Partido Popular. No seu día o PSOE tamén fixo políticas represoras hacia a clase traballadora, pero o Partido Popular, a verdad, que xa non é un sucedáneo do capitalismo, é o capitalismo en sí. Están aplicando políticas que saben eles que, bueno, que a xente non as vai aturar. Entón, o que trata é de amedrentar, meter medo,
Entonces, concretamente, o que me aconteceu a min, pues, bueno, ya puede acontecer a outro compañero, outra compañeira, pero foi, es decir, denigrante no aspecto tal. Es decir, no ano 72 morreu moita xente, e concretamente en Ferrol morreron dous compañeiros e foron feridos e detidos moitos, pero o día 4 de outubro, aí a democracia aí non existeu, non existeu para nada. Para nada, eh?